Ben, a Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno do 18 de outubro de 2018 ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Tras a constitución da Corporación Municipal que tivo lugar en sesión plenaria do 13 de xuño de 2015, procedeuse, entre outros, con carácter preceptivo a creación dos órganos complementarios, comisións informativas permanentes e Comisión Especial de Contas de conformidade co establecido especialmente nos artigos 20 e 116 da Lei de Bases de Réxime Local e 58, 66, 68 e 212 da Lei da Administración Local de Galicia. No pleno extraordinario do 7 de xullo de 2015, o Pleno acordou a creación das seguintes comisións informativas: Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, Comisión Informativa Especial de Contas, Comisión Informativa Especial para Seguimento, Estudio e Informe do PEXON e Comisión Informativa Especial para o Seguimento e Estudio en materia de vertidos medioambientais, con 4 componentes cada unha, un por cada grupo político municipal e con aplicación do sistema de voto ponderado consoante co disposto no artigo 68.5 en relación co 66.2 da Lei da Administración Local de Galicia. Con data 26 de maio de 2016, o Pleno Municipal aprobou a modificación da composición das comisións informativas permanentes, resultando integradas por 5 componentes cada unha, un por cada grupo político municipal e a concelleira non adscrita aplicando o seu sistema de voto ponderado. Con data 27 de setembro de 2018, os concelleiros Juan Antonio Fariña Pedreira e Eloi Babío Veiga comunican ao Concello que deixen de formar parte do grupo municipal Son de Bergondo a Nova, pasando a condición de concelleiros non adscritos, descrito do que se deu conta no pasado pleno ordinario do 27 de setembro. Ao non disponer na actualidade de regulamento orgánico que regula o funcionamento da organización municipal, propóse ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, modificar os acordos adoptados polo pleno sesión de 7 de xullo de 2015 en sesión de 26 de maio de 2016, resultando que a composición de cada comisión informativa será de 6 membros cada unha, un por cada grupo político municipal e os 3 concelleiros non adscritos, aplicando o seu sistema de voto ponderado consoante co disposto no artigo 68.5 en relación co 66.2 da Lei da Administración Local de Galicia e que velendo o voto de cada un dos seus componentes ao número de votos que de seguir se expresa. Un representante do grupo político municipal do PSDG-PSOE 5 votos, un representante do grupo político municipal do Partido Popular 2 votos, un representante do grupo político municipal de Veciños de Bergondo 3 votos, 3 concelleiros non adscritos, un voto cada un. Segundo, para todo o demais mantense en idénticos términos o acordo adoptado con data 7 de xullo de 2015. Ben, pois como comentábamos na comisión informativa, é unha cuestión de trámite legal en donde, bueno, pois unha cuestión que xa se levou a término tamén como lembrábamos en anteriores plenos con estas modificacións que, por tanto, bueno, pois pouco máis hai que engadir. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, gracias. No nada que decir, es cumplir con la legalidad y punto. Ten a palabra o concelleiro do Partido Popular, veceiro de Veciños de Bergondo. Sí, só unha cuestión que, por suposto, apoiamos da proposta. É unha pena que nestes casi 3 anos e pico nunca se hubiera convocado a Comisión de Vertidos para poder usar esos votos ponderados, nin tampouco o PEXON, o que son as comisións do PEXON, cando realmente interesaba, cando se mandaron modificacións. Pero, bueno, nós, por outra parte, aprobamos todo, vale? A comisión do PEXON sí que a temos, as comisións urbanísticas sí que as temos. Pero cando se enviou a modificación de suplemento de crédito, non se convocou. E en todo caso, lle lembro que a comisión informativa de asuntos do Pleno se ten utilizado este mismo baremo. Sí, sí, pero bueno, só digo que é unha pena. Eu non lle digo nada, solamente que é unha pena que habendo dúas comisións, unha se use cando convén e a outra nunca se usou. Cando convén non, cando se ten que usar, señor concelleiro. Ten a palabra o concelleiro non adscrito, Juan Fariña. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 3 é a prórroga do contrato de prestación do Servicio de Actividades Culturais e Deportivas do Concello de Bergondo. En a comisión informativa, na xuntanza ordinaria do pasado 18 de outubro, ditaminou favorablemente por maioría de votos e propón ao pleno a adopción do seguinte acordo. Visto que o contrato administrativo para a prestación do Servizo de Actividades Culturais e Deportivas do Concello de Bergondo, do que é adxudicataria a empresa Villarda SL, remata a súa vixencia o vindeiro 31 de outubro de 2018, visto escrito presentado no Concello o 10 de agosto por don Víctor Manuel Pérez López en representación da empresa, polo que solicita a prórroga do contrato mencionado, tendo en conta o informe favorable a concesión da prórroga solicitada emitido pola traballadora do Servizo de Cultura e Deportes deste Concello do día 11 de outubro de 2018, que así mesmo asina a concelleira delegada de Cultura, Ensino e Deporte, considerando disposto no artigo 303 do Real Decreto Legislativo 3
2011 de 14 de novembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público de conformidade co establecido na cláusula quinta do prego de cláusulas administrativas que rexe esta contratación aprobado polo Pleno Municipal en sesión de 26 de maio de 2015 e que a competencia para contratar é do Pleno consonte co preceptuado na disposición adicional segunda do citado texto refundido, unha vez examinado o expediente propouso ao Pleno da Corporación por ditame da Comisión a adopción do seguinte acordo. Primeiro, acordar unha prórroga dun ano do contrato para a prestación do servizo de actividades culturais e deportivas do Concello de Bergondo, cuxa adxudicataria a empresa Villar de SL, que contarán a partir do 2 de novembro de 2018 de conformidade co establecido na cláusula quinta do prego de cláusulas administrativas que rexen esta contratación. E segundo, notificar o presente acordo a empresa adxudicataria e convocala para a formalización da prórroga deste contrato. Ben, como se dixa na proposta, o contrato inicial xa contemplaba a posibilidade de prórroga. Lembremos que era un pliego que se sacaba coas condicións iniciais de 2 anos prorrogables por 1 máis 1 por un total de 4 anos. Polo tanto, ahora se propón acordar a prórroga dun deses anos e, en todo caso, para o ano que ven, se estimase con 20, pois tamén facer a prórroga do ano que quedaría para finalizar a vixencia deste contrato que, recalco, tiña xa estes condicionantes na proposta inicial e no acordo que se levou a cabo no 2016. O motivo básico para continuar e para poder propoñer esta prórroga é o discurso normal, digamos, do pliego, o cumplimento tamén do mesmo por parte da empresa. E, xa digo que é un contrato que a día de hoxe está funcionando e co cal non se encontran agora mesmo motivos polos que tuvera que facerse un novo contrato. Ten a palabra a concelleira non escrita. Gracias. Pues nada, lo dicho, ya usted lo dijo, prórroga prevista en el propio contrato, informe favorable al funcionamiento de la técnica de actividades culturales y deportivas, mi voto es favorable. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. O noso voto tamén vai a ser favorable, xa que así se especifica esta prórroga no pliego de condicións. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Contemplado en contrato, nada, favorable. Ten a palabra. Ben, portanto, votos a favor da proposta. Ben, enténdese aprobado, por tanto, por unanimidade. O punto número 4 é a adhesión á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Na Comisión Informativa, na xuntanza ordinaria do 18 de outubro, ditaminou favorablemente por maioría de votos e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Visto o modelo de convenio de adhesión á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística que acompaña a presente proposta remitido polo subdirector xeral da APLU, no que se dá posibilidade de adhesión voluntaria do Concello para a delegación de competencias municipais de inspección, supervisión, sanción e restablecemento da legalidade urbanística previa solicitude municipal a través do correspondente convenio de adhesión que deberá obter a aprobación do Pleno da Corporación e da persoa titular da Consellería competente en materia de urbanismo e ordenación, que será publicado no Diario Oficial de Galicia. Visto informe emitido polo arquitecto municipal o 15 de outubro pasado e visto informe conxunto da Secretaría de Intervención, por requerir este acordo maioría absoluta segundo exixe o artigo 47.2h da Lei de Bases de Réxime Local, considerando o Grupo de Goberno a experiencia da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística en materia de resolución dos complexos expedientes de restauración de bendita legalidade, dotada de medios persoais e técnicos que fan acadar un alto grado de eficacia en resolución dos mesmos, ademais de poder contar co seu asesoramento na súa tramitación, dado que os medios dos que dispón o Concello son limitados e necesarios para todo tipo de tramitacións no eido do urbanismo. En aplicación do artigo 97 do Reglamento de Organización e Funcionamento das entidades locais aprobado por Real Decreto 2568 de 86, propós a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno ditamine favorablemente ao Pleno proceda a súa aprobación do seguinte acordo. Primeiro, adherirse á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística aprobando o texto do convenio de adhesión á Axencia que se acompaña a presente proposta que se transcribe como nexo do presente acordo. Segundo, aprobar expresamente a delegación de competencias sinaladas na estipulación segunda do convenio nos termos indicados na devandita estipulación. Terceiro, facultar expresamente a señora alcaldesa para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo do correspondente expediente e para a asignatura do presente convenio de adhesión. Cuarto, para os efectos do previsto na estipulación terceira A do convenio de adhesión, o número de núcleos rurais delimitados polo planeamento urbanístico municipal é de 34, co detalle que se recolle no informe do arquitecto municipal do 15 de outubro
de 2018 e, bueno, que se desglosa no acordo. E quinto, dar traslado do presente acordo á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística da Xunta de Galicia para os efectos oportunos. Ben, se me permite, antes de continuar, e é obvio, disculpar a non asistencia das concelleiras Lorena Caseiras e Begoña Calviño, unha non se encontra no Concello e outra tamén por unha cuestión laboral, vale? Perdón por non telo feito ao inicio da sesión. Ben, e ora con respecto ao punto en cuestión, a adhesión a APLU, ben, como tamén comentaba o outro día, bueno, é unha entidade, como vostedes coñecen, que depende da Xunta de Galicia, con ampla experiencia en temas de inspección, supervisión, como di o propio convenio, supervisión, sanción e restablecimento da legalidade urbanística, que xa a día de hoxe ten as competencias en rústico. Pero si traemos este convenio precisamente, bueno, porque a falta tamén de medios municipais, sobre todo nunha cuestión tamén tan específica como é o tema da reposición da legalidade e o tema sancionador, bueno, pois nos fai dar este paso e traer este acordo no que tamén delegamos as competencias non só rústico ou non urbanizable en calquera das súas categorías, non só urbanizable ou apto para urbanizar mentras non sexa aprobado o correspondente planeamento, e nos núcleos rurais delimitados no planeamento urbanístico municipal. Núcleos rurais delimitados que se ten que facer unha referencia deles. En total, 34 son os que se citan no informe do arquitecto municipal e que ademais se relacionan na propia proposta. Ben, decíamos outro día que en todo caso esta delegación de competencias, se en algún momento pois o pleno o estimase con 20, pois podería ser revogada e co cal o Concello volvería a ter a competencia como tal. Recalcar tamén, bueno, pois que a achega se debe facer unha achega económica para o sostemento da propia APLU de 1.700 euros no noso caso, e que a cambio, digamos, pois a APLU transferirá ao Concello o 10% do produto das multas coercitivas e sancións, que como máximo serían 30.000 euros, que, bueno, pode non parecer demasiado, pero a día de hoxe, de feito, pois non é cero, non? É dicir, non se dá tramitado tampouco nun expediente deste calibre, pois xa cos medios municipais. Por lo tanto, bueno, creemos que é positivo, e se non, en todo caso, se se ve que é unha cuestión pois que non é favorable, que non é rendable tampouco para as cuestións urbanísticas municipais, e que, bueno, pois no seu momento o pleno é soberano en todo caso para dar marcha atrás nesta delegación de competencias. Nos creemos que a Xunta, en este caso a APLU, pois ten persoal adicado especialmente a estos temas, persoal, bueno, pois que está máis capacitado, bueno, ou máis capacitado mellor non é a palabra, pero polo menos especialmente capacitado para poder levar a cabo pois tamén estas cuestións. Recalco tamén as obrigas que asumimos, prestar a cooperación e asistencia activa que a APLU solicite para o eficaz exercicio das competencias, facilitar ao persoal da APLU acceso de inmediato aos expedientes de planeamento, xestión e disciplina urbanística, así como a información que se precise. Cando os concellos adheridos remitan denuncias por obras e usos do solo en licencia ou sen asustarse, se debe chegar un informe técnico con contido suficiente para incoar este expediente, prestar o auxilio da Policía Local para facilitar as inspeccións, absterse, obviamente, de otorgar licencias urbanísticas que impliquen a legalización de obras e usos do solo respecto dos que a Axencia ordease xa a súa demolición, emitir informe previo á resolución dos recursos interpostos contra actos dictados pola APLU en exercicio de competencias delegadas no prazo dun mes, contribuir ao sostemento económico da Axencia e respetar as estipulacións do presente convenio establecidos nos estatutos da APLU. Xa digo, a día de hoxe a propia APLU xa está exercendo pois as súas competencias no solo rústico, e, bueno, pois aquí o que facemos é aproveitar pois esta experiencia e que neste caso ten a Xunta. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, gracias.
Bueno, yo en la comisión tenía mis reservas en algunos aspectos del contenido del convenio, básicamente por la forma de establecerse el coste por núcleo y también por la duración del propio convenio, por su vigencia. Pero entiendo también las limitaciones de los concellos de tamaño pequeño y que un organismo de este tipo tiene mucha mayor experiencia y seguro que imparcialidad en la tramitación de expedientes que incumplan la legalidad urbanística. Y visto que la Xunta va a dar prioridad, o la APLU va a dar prioridad a los concellos adheridos, pues creo que este convenio es necesario. Es necesario que se tomen medidas ejemplarizantes, sobre todo por empatía con las personas que sí cumplen con la legalidad. Gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Nos imos votar a favor. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Sí, nós tamén vamos a votar a favor, pero que sí, nos gustaría que este convenio non sexa para que despois, cando un veciño teña problemas, nos desenteñamos e digamos, o problema é a Xunta quen está multando. Bueno, xa, algún run xa hai de algunhas cosas que se mandaron quitar, non? Entonces eu solamente o deixo caer, vale? Aquí eu penso que o que temos que proteger entre todos o entorno. E depois o que si temos que plantearnos é que si o que temos ahora mismo 6.700 veciños cun aparejador, un arquitecto, llevamos a quitar semejante carga, pero hai que replantearse que carga llevamos a dar a eles, non? Porque se vamos a quitar toda a carga urbanística, Ben, non lle quitamos, veremos. non lle quitamos toda a carga urbanística, precisamente o que facemos é que se centren máis en cuestións que xa a día de hoxe de feito levan un retraso, importante. Perfecto, pero eso que quero, decir. Claro, eu de feito empecéi dicindo, e o dixen outro día na Comisión Informativa, os medios municipais son escasos, se leva a día de hoxe un retraso bastante importante en otorgamento de licencias e incluso en temas tamén de planeamiento, en emisión de informes, non saben vostedes tamén, polo tanto, bueno, pois isto é unha carga máis que ademais tampouco se estaba levando a cabo, polo tanto creemos que, bueno, pois por unha cuestión, non é unha cuestión de quen ten a culpa e non quen ten a culpa. Eu teño claro que quen ten a culpa é o veciño ou a veciña que incumple ca normativa urbanística e que fai o que non debe, decir, e aí está claro, non é culpa nin da Xunta, nin do Concello, nin da APLU, nin de quen sea. Un ten que facer o que legalmente poida facer. Eso creo que temos todos, bueno, é o que pensamos todos, non? Ten a palabra o concelleiro non escrito. Sí, eu diría que a clave da conveniencia deste acordo foi citada pola señora Sanjurjo, que é precisamente a empatía coa xente que sí que cumple co que debe, non? É dicir, se nós non somos capaces ou non temos a capacidade suficiente para abordar todos e cada un dos aspectos que se producen no noso entorno a nivel infracción, estamos sendo, en certo modo, inxustos con uns e non favorecendo, pero sí, digamos que deixando por falta de capacidade aqueles que incumplen. Creo que a APLU, a priori, nos vai favorecer ao conxunto de cidadáns deste Concello. Ben, votos, por tanto, a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 5 é a moción, bueno, neste caso presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista de rexeitamento ao proxecto de reapertura da explotación mineira Cobre San Rafael SL número 2946. Se me permite, vou a dar lectura, eu xa que estuve na comisión informativa, vou a dar lectura, pero non de toda a moción, os concelleiros teñen toda a moción, hai bastantes datos técnicos, creo que nos acompaña un representante da plataforma, non? Que non nos coñecíamos, bueno. E, por tanto, pois eso, vou a facer o que creo que é un resumen máis ou menos o suficientemente claro e entendible da problemática, non? Ben, empezarei dicindo, bueno, que esta é o texto completo, foi remitido pola plataforma veciñal Mina Touro o Pino non, vale? O sea, é o texto íntegro que se remitiu, de feito xa haberá máis dun mes, porque incluso se plantexara para o pleno anterior, pero xa tiñamos a comisión feita e, bueno.
Ben, exposición de motivos. O pasado 25 de agosto de 2017 saiu a exposición pública o proxecto de reapertura da explotación da mina para a extracción de cobre nos concellos de Touro e O Pino, presentado pola empresa Cobre San Rafael SL. Se pretende seguir explotando os mesmos xacementos abandonados no 1986, máis novos xacementos colindantes a estes, dentro dunha concesión máis ampla que abarca o concello de norte a sur nunha extensión de 1827 hectáreas. Dende o ano fora abandonada, sen restauración posterior, e que dende o ano 1976 hasta o seu remate segue traendo unhas desastrosas consecuencias nas augas que verten os regatos da contorna afluentes do río Ulla e, por tanto, afectación á rede Natura 2000 da cunca deste río, a segunda cunca hidrográfica de Galicia. Preténdese desenvolver nos solos que teñen soportado no pasado actividades potencialmente contaminantes, así o manifesta o informe emitido polo propio Concello de Touro elaborado por Ambiotec, e indica 5 elementos susceptibles de afección que son os seguintes: infraestructuras ligadas ao consumo de auga no municipio, agravamento do problema ambiental de drenaxe ácida de mina, poboación de vivendas situadas nas proximidades, hábitats naturais e vegetación e fauna asociada, elementos naturais da contorna directa e actividades asociadas no río Ulla, elementos do patrimonio cultural e centros socioculturais. Vanse afectar case 500 hectáreas de terreos agrícolas e forestais que son a base productiva de moitas explotacións agrarias nos núcleos máis próximos á explotación, deixando así sen base territorial moitas explotacións gandeiras que se verán irremediablemente abocadas ao peche e abandono das terras. Se se pretende analizar o impacto a nivel demográfico dunha mina destas características, o que se observa é que nos 20 anos que van dende 1970 a 1991, nos que estivo a mina en funcionamento do 72-86, a perda de población é máis acusada precisamente nestes dous concellos. Isto non vai afectar somente os concellos de Touro e Pino, senón que pretende vivir nun radio de 15 a 30 km á redonda sofrirá directa ou indirectamente as consecuencias da actividade mineira desta zona, xa que o aire removerá o polvo en suspensión máis alá da zona exclusivamente mineira e as augas corren río abaixo. A natureza neste caso non é controlable nin predecible. Plantease no proxecto o desvío dos leitos dos regos Pucheiro e Burgo. Dentro desta afección estaría a planta de tratamento de auga potable situada ao pé do río Ulla en Carcacía, no municipio de Padrón, que a súa vez abastece a toda a contorna de concellos, máis de 93.000 habitantes dos concellos de Padrón, Dodro, Pontecesures, Valga, Catoira, Rianxo, Ribeira, Boiro e a Pobra do Caramiñal. Este proxecto ten unha afectación directa tamén ao Camiño de Santiago, ao seu paso por O Pino. Os peregrinos camiñarían e dormirían en literas mirando o Monte das Minas, respirando e soportando o polvo en suspensión fruto das boaduras con explosivos, así como as molestias acústicas da maquinaria pesada e das explotacións. O sector primario do mar de Arousa é estratéxico na economía local, tanto a mariscadoras de pé, bateeiros, mariñeiros, mariscadores a flote, etc. E este sector a día de hoxe está xerando empregos estables. De feito, o sector primario no Mar de Arousa é o sector estratéxico na economía dos povos e vilas pola riqueza e emprego que induce, ademais, en diversas actividades en terra. Empresas destinatarias dos produtos depuradoras de moluscos, cocedeiros, conserveiras, con centros de conxelación e pasteurización, procesadores, comercializadores, etc. Así mesmo tamén o turismo en Arousa se sustenta sobre 4 piares: a calidade de augas e dos produtos que saen delas, a singularidade etnográfica ligada ao mar, a beleza da paisaxe costeira e unha gastronomía que ten como emblema os produtos do mar locais. Pero todo isto pode verse en risco se se compromete a calidade das augas da ría, tamén augas arriba das do río Ulla, o máis caudaloso e longo dos que alimentan a ría de Arousa. A Administración debe velar pola conservación dos espacios protegidos da ría de Arousa. A reactivación da mina de Touro aumentará a drenaxe de contaminantes cara á cunca do Ulla, afectando irremisiblemente a riqueza ambiental da ría e, consecuentemente, a riqueza económica que sustenta. Por todo iso, os sectores do Mar de Arousa teñen solicitado a retirada do proxecto de explotación da mina San Rafael de Touro e Pino. Son xa varios os concellos os que se manifestaron en contra deste proxecto polas repercusións e afeccións que ten nas persoas. E cito, a día de hoxe son 42 concellos: Valga, Estrada, Arzúa, Oroso, Padrón, A Coruña, Betanzos, Oleiros, Culleredo, Cambre, Sada, Miño, Ferrol, Narón, Mugardos, Mazaricos, Vedra, Teo, A Pobra do Caramiñal, Vila García de Arousa, Vilanova de Arousa, Rianxo, Vila de Cruces, Ames, Cambados, Ailla de Arousa, Ribeira, Boiro, Catoira, Lalín, Santiso, Santiago de Compostela, Pontecesuras, Ribadumia, Silleda, A Baña, Monte
Monterroso, Ordes, Negreira, Valdodubra, Toques e o Grove, e ademais as deputacións da Coruña e Pontevedra. Estamos, por tanto, ante un proxecto con un impacto ambiental inasumible, un impacto sobre a saúde preocupante, un impacto económico negativo, un impacto social e cultural que xera unha forte alarma e rexeitamento en toda a contorna de consecuencias negativas e incalculables para as persoas, para a biodiversidade e para os seus medios de vida futuros. Por lo tanto, dende a plataforma veciñal Mina, Touro ou Pino Non, se propón ao Pleno da Corporación Municipal de Bergondo instar as Consellerías do Mar, Medio Rural e Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, a Cultura e a Ordenación Universitaria de Economía, Emprego e Industria a emisión de informes negativos tal e como procede polas consecuencias negativas descritas e todas as que en alegación se presentaron polas entidades e particulares, e así se destime a autorización administrativa a actualización do proxecto de explotación, plan de restauración e estudio de impacto medioambiental da concesión da explotación San Rafael número 2946, dictando así mesmo unha declaración ambiental desfavorable en virtude dos efectos negativos para o medio ambiente e a incompatibilidade do proxecto coa debida protección das augas da cunca e desembocadura do Ulla, dos espazos naturais deste sistema fluvial, coas captacións de auga potable de numerosos concellos, coa riqueza pesqueira e marisqueira da ría de Orosa, en concreto coas áreas de produción de moluscos bivalvos, se especifican esas áreas, de protección do Camiño Santiago e da actividade económica estratégica fundamental dos concellos de Touro e Pino basada na agricultura, a gandeiría e as industrias agroalimentarias e forestal, o turismo, a hostelería e os servicios. Punto número 2, a instar a Xunta de Galicia para que se promova unha completa restauración da antigua explotación mineira de Touro, eliminando os focos de contaminación de metais pesados e drenaxe ácida como mínimo para asegurar que non se siga comprometendo a calidade ambiental dos afluentes do río Ulla e, por tanto, a Rede Natura que verten dos terreos da anterior mina ao río Ulla e dai á ría de Arousa. Ben, eu comentaba outro día que, bueno, que somos conscientes de que os procedementos son reglados, non? E que as empresas obteñen autorizacións ou non en función de que teñan os informes todos correctos, e que un é certo que tampouco pode decidir non dar licencia cando a calquer tipo de industria cando conta con todos os informes favorables, non? Cuestión que aparentemente pois aquí non se debería cumplir. Tamén engadir que non é unha cuestión tampouco política, que a moción foi aprobada en concellos de diversa cor política, obviamente máis na zona do Ulla son os máis afectados, pero bueno, que a plataforma solicita pois, o maior número de apoios posibles precisamente, bueno, pois, para facer maior forza. Nos, bueno, pois, tamén faríamos o mesmo. Ten a palabra a concelleira non escrita. Vale, gracias. Bueno, yo con respecto al punto 1, instar a emitir informes negativos. A ver, yo confío plenamente en que los técnicos actúan con criterio. Yo no me considero capacitada para interferir en ellos. Entiendo que un técnico no va a emitir un informe favorable cuando se dan todas estas circunstancias negativas. Es como no creer en ellos. Yo estoy plenamente convencida de que actuarán con rigor y eso es lo que sí les hay que exigir, pero a lo mejor hay alguna cosa que se nos está escapando. Yo de verdad no me considero capacitada para emitir un informe con rigor en esta cuestión. Gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Pois non o que consideramos é que a Xunta o que lle está a exixir á empresa son os requerimentos que veñen explícitos na Lei de Ordenación Mineira que se aprobou no Parlamento de Galicia no 2008. Entón, se están a emitir informes para avaliar o impacto ambiental, unha vez que conclúa ese procedimento, pois se decidirá se sí ou se non, polo que o noso voto vai ser a abstención. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. No primer punto, o sea, tendo en conta que a mina de Touro entendemos, e máis conozco a zona porque, bueno, paso por ali algunha vez por temas de traballo e coñezo todo o que está ali abandonado e como está aquilo de degradado, non? Pero por outro lado, ainda tendo en conta que penso que sería un erro reactivar esa mina, tamén creo que non podemos obligar a nadie a facer informes negativos. Eu penso que os informes científico-técnicos, que a todas as premisas que hai ali, con todo o barullo que hai, xa creo que lle vai a dar ese perfil de lugar que hai que rexenerar, non deixar ali abandonado. Creo que fai pouco a Xunta lle meteu unha multa a esta empresa por un desbarre de augas dunha
unha especie de muro de contención que había ali de augas que contaminou precisamente dous pequenos regatos que ao final vai a donde vai, que é a Arousa, onde se lía sempre parda, non? Entón, eu creo que o de instar a facer informes negativos eu non o vexo. Eu creo que hai que instar a que os elementos científico-técnicos vayan na conservación do noso patrimonio e do noso futuro. Entonces, non o vexo eso de instar a facer informes negativos. Eu creo que é mellor instar rigor científico-técnico para que esa zona teña o esplendor que debía de ter. E no segundo punto, totalmente de acordo. Eso parece Falcon Crest. Vamos, parece que lle pasa un trator. Con respecto a esta moción, nos la mandastes no mes de junio, vos contestamos que non solíamos levar mocións que non foran do Concello, que o entenderades. Bueno, veo ao Concello, nos vamos a absternos, pero creo que o máis importante non é que nos absteñamos, senón que o criterio dos técnicos e dos científicos que están ali teñan miras de futuro, non miras tan cercanas. Ojalá cambiaredes o texto, en vez de ser instar a facer informes negativos, senón a usar o sentido común. A veces co sentido común os científicos se centran máis que instar a facerles informes, a buscar as coquillas ao gato en moitas formas de buscalas. Pero incumplindo unha parte, por exemplo, aquí neste Concello, fai pouco se presentou unha modificación de normas subsidiarias que se denominou pelotazo por moita xente, pero non temos os informes, non podemos decir nada. Entonces, é mellor esperar os informes para que despois esa xente que ladra se tranquilice, pero noso voto é a abstención, que casi co que vai salir é un apoio. Ten a palabra a concelleiro non escrito, Juan Fariña. Tampouco hai que obcecarse nas frases no que pon aquí. Instar a emitir informes negativos, home, a ver, ao mellor se podía redactar un pouco máis, afinar un pouquinho a redacción, pero que se di como procede polas consecuencias negativas descritas de todas as alegacións que se presentaron polas entidades e particulares. Lóxicamente, entre esas entidades seguro que hai informes científico-técnicos, como decía vostede, que avalarían que os informes finais foran nun sentido. Non se pode, evidentemente, forzar a ninguén a emitir nin informes negativos nin positivos, senón baseado, entre outras cuestións, nos informes que aporten entidades que estudan esta cuestión. Máis alá deso, lóxicamente, a nosa civilización funda o seu progreso non vou dicir nada que non sexa así na minería, non? Temos que extraer metales para o noso desenvolvemento, para a industria, para multitude de cuestións, pero claro, a escala disto é absolutamente brutal. Aquí falase, non vou entrar moito nos datos que xa en parte citaba a alcaldesa, pero dice a extensión inicial desta explotación sería 689 hectáreas, que se as miñas matemáticas non me enganan, pois son 6,8 km cuadrados de territorio. Por poñer só un dato da escala bergondesa, non? A nosa parroquia máis grande é precisamente Bergondo, na que estamos, e ten 6,01 km cuadrados. O sea, a explotación inicial desta ampliación da mina que xa estivo en explotación ata o ano 86 abarcaría máis que a superficie da parroquia de Bergondo. Pero que despois dice que ampliarase a 1827 hectáreas, que ven a ser máis da metade do que sería o noso concello. E despois acaba finalmente de 122 km cuadrados de extensión, que é como máis de 3 veces a superficie de Bergondo. Creo que o Pino son 115 km cuadrados. O sea, a escala é absolutamente brutal. Isto non se xustifica polo progreso da civilización, máis que por un negocio intensivo, a
a unha escala, repito, que supera todo o imaginable, polo menos no noso territorio, e no noso país, e na nosa conformación de concellos, comarcas, parroquias, a un nivel cultural, Camiño de Santiago, turístico, a propia, cítase perfectamente a Ría de Arousa e as posibles consecuencias que podían derivarse sobre ela. En fin, é un tema moi serio, non? Dende logo, nós non estamos de acordo con este nivel de posible explotación ou destrucción do territorio. Ben, votos, por tanto, a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobada favorablemente. O punto número 6 é a declaración institucional de respaldo aos traballadores e traballadoras de Alcoa e rexeitamento ao peche da factoría. Ben, este tema que falamos na comisión informativa, pero que non tiñamos ningún dictamen, xa que fora unha cousa demasiado reciente, primeiro de todo temos que ratificar a inclusión do punto na orde do día. Ratificámoslo, obviamente, por unha cuestión de que, xa digo, non estaba e fora xusto o día anterior a que fora a comisión informativa, por eso non tivera entrada na orde da comisión. Algúnha cuestión con respecto á ratificación do punto na orde do día? Ben, pois se lles pasou un texto do que falamos outro día na comisión. Creo que, bueno, non hai ninguna cuestión que decir. Todos estábamos de acordo en que a cuestión era apoiar tanto a empresa e os traballadores, aos traballadores contra a empresa, e apoiar pois as cuestións e as accións que poidera levar a cabo tanto o Goberno de Estado como a Xunta de Galicia para impedir que isto se... Por tanto, procedemos á lectura da declaración institucional. Ben, os grupos municipais do Concello de Bergonte, os concelleiros non adscritos baixo asinantes, presentan por unanimidade para a súa adopción polo Pleno Municipal a seguinte declaración institucional. O Pleno do Concello de Bergonte, representación de todos os seus veciños e veciñas en relación co anuncio da multinacional Alcoa do peche da súa planta na Coruña, acorda, primeiro, amosar o respaldo unánime do Concello de Bergonte aos traballadores e traballadoras da planta de Alcoa na Coruña e o rexeitamento ao peche da factoría, trasladándoles a eles e as súas familias o apoio e solidaridade do noso Concello, así como a todas as persoas afectadas por este peche, facendo extensivo o seu respaldo á plantilla da planta de Avilés. Segundo, instar o Goberno do Estado e o Goberno da Comunidade Autónoma de Galicia para a adopción de cantas medidas estean ao seu alcance para impedir o peche da bendita planta en defensa do emprego e a retirada do ERE plantexado pola empresa. Terceiro, apoiar as movilizacións que convoquen os traballadores da planta. E cuarto, dar traslado do presente acordo aos grupos parlamentarios do Parlamento do Estado e do Parlamento Galego, os grupos políticos da Deputación Provincial da Coruña e os concellos da Coruña e de Avilés. Algúnha manifestación con respecto a alguén quere facer algunha aclaración, algunha cuestión? Ben, pois, por tanto, esa é a... Despois firmarán a proposta para que quede no expediente. O punto número 7 é a dación de conta das resolucións da Alcaldía Presidencia. Damos conta neste caso dende a 1046 a... collen este dato daqui, do 963 a 1081. Punto número 8, asuntos urxentes. Ben, se plantexa un asunto urxente, unha cuestión que por un erro no programa informático non se trasladou a convocatoria do Pleno, e digo que isto sí o falamos na comisión informativa, e era relativo ao acordo relacionado coas baixas de IT dos traballadores. En aquel momento lles comentei que non iba a comisión informativa, xa que estábamos esperando a ter a mesa de negociación, que foi o venres. A comisión informativa tomemos o xoves.
A verdade é que se fixo o acordo, pero xa digo, estas cuestións informáticas que a veces son estupendísimas e maravillosas, bueno, pois non se levou o trámite aquí a sesión a convocatoria plenaria. Polo tanto, se propón como moción e para o mesmo temos que ratificar a urxencia no punto número 8 nos asuntos urxentes. A urxencia neste caso se xustifica xa que os funcionarios poden disfrutar deste dereito dende o 31 de xullo, como direi despois, en aplicación do Real Decreto, pero o persoal laboral precisa do acordo do Pleno da Corporación e, polo tanto, se esperamos un mes máis, bueno, pois algún traballador se podería ver afectado por esta situación durante este mes de novembro e convén leválo canto antes. Algúnha manifestación con respecto á urxencia? Ben, enténdese, por tanto, ratificado. E damos lectura entonces á proposta. Ben, a moción é a seguinte. A disposición adicional 54ª da Lei 6 de 3 de xullo de 2018 do Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2018 establece que cada administración pública podrá determinar, previa negociación colectiva, las retribuciones a percibir por el personal a su servicio o el de los organismos y entidades públicas dependientes en situación de incapacidad temporal y en el caso del personal funcionario al que se le haya expedido licencia por enfermedad de acuerdo con las siguientes reglas. Respecto al personal funcionario incluido en el régimen general de la Seguridad Social y el personal estatutario y laboral, se podrá establecer un complemento retributivo desde el primer día de la incapacidad temporal que, sumado a la prestación del régimen general de la Seguridad Social, alcanza hasta un máximo del 100% de sus retribuciones fijas del mes de inicio de la incapacidad temporal. En virtud disto, apróbase o Real Decreto 956 de 27 de xullo de 2018, polo que se aprobe e publica o acordo adoptado pola Mesa Xeral de Negociación da Administración Xeral do Estado de 23 de xullo de 2018 en relación ao réxime retributivo de situación de incapacidade temporal do personal ao servizo da Administración Xeral do Estado e organismos e entidades públicas dependentes, facéndose efectivo este complemento retributivo para situacións de incapacidade temporal para a Administración Xeral do Estado. Segunda disposición, o establecimiento de disposición final segunda da Lei de Bases de Réxime Local, os funcionarios públicos da Administración Local terán a mesma protección social en extensión e intensidade que a que se dispense aos funcionarios públicos da Administración do Estado, estará integrada no sistema de Seguridade Social, conténdose dita normativa no Real Decreto citado anteriormente. Con respecto ao persoal laboral, como materia obxecto de negociación colectiva, é preciso realizar este proceso para poder adoptar esta medida retributiva en situación de incapacidade temporal, negociación materializada no acordo adoptado pola Mesa Xeral de Negociación do día 19 de outubro de 2018. Por todo exposto, exponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aplicar o establecido no Real Decreto 956 de 27 de xullo de 2018 con respecto ao complemento retributivo dentro do primeiro día de incapacidade temporal ou licencia por enfermidade que, sumado á prestación do réxime xeral da Seguridade Social, alcanzará un máximo do 100% das súas retribucións ordinarias do mes de inicio de incapacidade temporal para a súa aplicación ao persoal funcionario do Concello de Bergondo dentro do 31 de xullo de 2018. Aprobar para o persoal estatutario laboral do Concello de Bergondo co complemento retributivo dentro do primeiro día de incapacidade temporal ou licencia por enfermidade sumado á prestación do réxime xeral de Seguridade Social alcance ata un máximo do 100% das súas retribucións ordinarias do mes de inicio de incapacidade temporal de aplicación dende a data da súa aprobación do presente acordo polo Pleno da Corporación. Terceiro, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia. Non obstante o Pleno, decidirá o que estime máis convinte. Ben, pois era o que lles comentaba outro día na comisión informativa. Obviamente foi aprobado por unanimidade na Mesa Xeral de negociación. O primeiro punto, de feito, pois casi é obligatorio, non, digamos xa por asimilación, e o segundo punto pois era o que lles comentaba para que o persoal laboral pois teña as mesmas condicións que o persoal funcionario en canto ás ITES. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, bueno, non tengo nada que... Desde que se aprobou, por que tardamos tanto en traelo? Pois mire, Se non é unha cosa tan importante para os traballadores. Pois mire, os traballadores estuveron tamén de vacacións, de feito ningún propuxo a mesa de negociación, ten que pasar por mesa de negociación, e foi precisamente a alcaldía quen convocou esta mesa de negociación para poder traer este punto. Por tanto, creo sinceramente que se lles debeu de pasar, saliu nunha época de verán,
e aínda se están levando este tipo de acordos aos diferentes concellos. Xa digo, simplemente creo que estas cousas que salen a veces en xullo, agosto ou demais, pois aún o pillan en vacacións e ese é o tema. Votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. Algún asunto urxente máis que plantexar? Ben. Pasamos ao punto número 9, que son os rogos e preguntas. Temos os rogos e as preguntas plantexadas polo grupo de veciños de Bergondo no pasado mes de setembro, que se quedaron en contestar no pleno de outubro. Bueno, pois ten a palabra, si. Pero así incorporamos a acta ca contestación, xa que ven dela, non? Entendo. Non quere que dé resposta ás preguntas? Pero entendo que xa en resposta se pode incorporar a acta, pero sei que as traía por escrito, como fai moitas veces. Non, normalmente damos resposta, de feito foi o que fixemos no pleno anterior, non estivo vostede, e damos... e dimos resposta precisamente ás anteriores. Se pudera darlas por escrito, yo agradecería. Bueno, se van a incorporar na acta, obviamente se van a incorporar na acta, pero vamos dar lectura á resposta, entonces, vale. Quere vostede facer vostedes as preguntas? Vale. Preguntaban vostedes como se encuentra el expediente abierto a la entidad propietaria de la Casa Cortés de Guísamo, se han resuelto las alegaciones, en qué sentido se ha abonado la sanción impuesta. Ben, pois en canto ao expediente da Casa Cortés en Guísamo non se resolveron todavía as alegacións, polo tanto non está aboada esta sanción. Nun estudo previo, e reitero, non está resolto, parece que as alegacións á sanción si poden ser admitidas, xa que a propiedade alude que na data do primeiro requerimento non eran todavía os donos realmente, vale? Que a propiedade efectiva foi con data posterior. Entonces, así que, independentemente de que por unha cuestión formal se teña que aceptar a alegación á sanción, vale? O que se vai a facer de inmediato é emitir unha nova orde de execución e nese momento, bueno, pois xa non caberá alegación xa polo motivo de non dispor da propiedade. Punto número 2, en que estado se encontra la tramitación de las obras de saneamiento de la parroquia de Lubre, se ha avanzado algo máis en estos 3 meses. Ben. Fago un resumen en canto ao saneamento na parroquia de Lubre, reiterar o comentado no pleno de xullo, que dende marzo de 2016 en maio que se adxudicou a redacción do plan especial, estamos traballando na tramitación do plan especial de infraestructuras. Se incorporaron os informes recibidos da Xunta referidos ao medio ambiente e patrimonio. Nestes momentos, os seguintes pasos son a emisión dos informes municipais e a incorporación de toda esta información ao proxecto orixinal, cuestión que se vai contratar nestes días e, bueno, pois que verán despois tamén o decreto, e o digo xa tamén para que non lles chame a atención, e para que non se confunda tampouco co proxecto, nin co proxecto orixinal, nin tampouco co plan especial de infraestructuras. Unha vez este todo incorporado, se aprobará inicialmente. Deberá pasar polo trámite de expropiacións, así que para a licitación do proxecto, como decía tamén con anterioridade, haberá que agardar todavía meses. O comentamos xa no seu día, a tramitación é lenta. E todo isto referido obviamente ao paseo fluvial do Río Maior, que fai de conexión da rede existente en Lubre, pero que non está en funcionamento. E o matizo, porque a veces, bueno, tal e como se plantexa a pregunta, ou non, ou mellor non esa intención, parece que non se fixo nunca nada de saneamiento en Lubre. Non, por eso digo que ao mellor é en servicio, ben, por eso por eso digo que pode parecer, pero que ao mellor non é intención. E bueno, pois si vou a facer un resumen de que se fixeron actuacións, un proxecto de saneamento en Lubre primeira fase por Augas de Galicia no ano 2008 de 411.000 euros, un proxecto de saneamento en Lubre con fondos do fondo estatal daqueles anos de 216.944 euros. Un saneamento en Lubre segunda fase foi un plan municipal de 262.088 euros, tamén con fondos do fondo estatal Rede de Saneamento en Lubre en Rúa da Lama por 175.693,67 euros, e un proxecto do PCC da Diputación Rede Secundaria en Lubre de 155.100 euros, é dicir, bueno, pues que se levan invertidos máis de 1.220.000 euros e que se terá que engadir o proxecto orixinal do que estamos falando a día de hoxe, que é o paseo fluvial do Río Maior, que vai a conectar toda esta rede existente pero que non está en funcionamento, que é de como mínimo 773.000 euros.
Preguntaban vostedes tamén que xestións se levaron a cabo co Ministerio de Fomento para lograr a instalación da pasarela demandada na Nacional Sexta ou paso por vos. Ben, o pleno o tivemos creo que 26 de setembro ou 27 creo. Bueno, pois justamente o día 25 tiveran unha xuntanza co xefe da demarcación de estradas do Estado e me interesei por varias cuestións importantes na Nacional Sexta ao paso por Bergondo. Por un lado, o proxecto da rotonda no cruce da Nacional Sexta e AC164 en Guísamo. Se me informou de que están en proceso de resolver as alegacións e de que de algún xeito se dará resposta ás consideracións que se fixeron tanto por parte do Concello como dos empresarios que neste sentido eran os máis afectados. Non están todavía as alegacións contestadas. Sobre o ansiado proxecto de mellora da Nacional Sexta ao paso por Cortiñán, que en brevidade se sometería a información pública, todavía non se someteu a información pública, e sobre a pasarela no lugar de Vos, que estaban negociando coa Xunta de Galicia a disponibilidade de terreos e que antes de rematar o ano terían a proposta de estudio para proceder á redacción posterior do proxecto. Entre licitación e demais, mediantaron que non será posible antes do vindeiro curso, é imposible. Pedirán tamén un compromiso municipal despois para o mantemento da pasarela. De feito, o día seguinte tive unha xuntanza coa ANAI que promoveu todo este tipo de as manifestacións e demais, que lidera esta plataforma. Confirmamos que tanto as informacións que tiña ela como as que tiña eu eran coincidentes, co cal o que nos toca estar pendientes de que se cumplan todos estes compromisos e todos estes plazos. E despois unha cuestión tamén moi importante e é sobre o mantemento e conservación da Nacional Sexta. Está axudicado o proxecto de mellora da estrada que vai hasta o límite da provincia, co cal as previsións son de que antes de finalizar o ano se acometan estas obras de mantemento e conservación que son vitais para o noso Concello, sobre todo, non? Nos falamos do que nos corresponde a nós. Esperemos tamén que vaya, porque dende que anunciaron tamén este proxecto xa hai bastantes meses, por certo. Ben, o punto número 4, en que estado se encontra o expediente de obras do saneamento na Cruz do Sar. As zanjas delante das viviendas ya tienen vegetación e carecen del mínimo de mantenimiento. Se ha avanzado algo nos últimos meses, sino que decisión se vai a tomar. Pois neste punto decirles que non se avanzou nada dende a última vez que se preguntou e que se sigue pendente do informe do director de obra e a decisión obviamente se vai a tomar unha vez que se vexa este informe. Pode facer unha salvaguardia que leva xa 4 anos eso. O sei. Seino, son perfectamente consciente. Sí, darían tempo, estou completamente de acordo con vostede en que darían tempo para ter feito varios informes. En los contratos menores del segundo trimestre que por fin ha publicado en la web del Concello, aparece o seguinte gasto, 645,84 €, Setramur, suministro de señalización vertical, calzada sin señal, de 60 por 60. Preguntan vostedes se unha señal vertical de calzada sin salida costa 645 €, ou se son máis cantas e que en lugares se teñen instalados. Ben, pois, aproveito para lembrar que non hai unha data para publicar este tipo de os contratos na páxina web. Vale? E ainda así, a fatura, aquí imos a fatura 357 de Setramur de 22 de febreiro se corresponde con un suministro de 5 sinais en saída de 57,29 € cada un e 10 postes de 35,94 € cada un, o que fan ese total de 645,84 que foron colocados en diversos camiños do Concello, obviamente sen saída. Non podemos precisar exactamente o lugar, xa que foron moitas as sinais que se colocaron últimamente. E tamén, e isto tamén é referido pois ao seguinte punto, é habitual ter 5 señales e 10 postes. Sí, moitas veces non ten coincidente porque a mellor os postes se aproveita o mismo pedido pois para facer o mellor. No nomeario que unha señal costou 600. No, eu entendo que o reflexo é un reflexo contable que non se pode modificar o concepto. Vale, entonces pode dar lugar a unha mala interpretación e que se poida entender isto. Non é unha cuestión que nos poidamos especificar máis, o comentei, co servicio de contabilidade e iso o xenera de forma automática. Sí, perfecto. Que unha sinal pode normal. costar semejante burrada, porque creo que montaron máis de 100, estaremos arruinados. Efectivamente, pois sería... Por eso, non preguntábamos... Xa, por eso.
E de feito, xa digo, non é coincidente a sinal co número de postes, pois porque a mellor no mesmo pedido pois aproveita para pedir postes para outros sinais, vale? Con respecto á pregunta número 6, factura tamén de Setramur, suministro de espejos de 1.258,40. Tamén cantos espellos incluye esta factura. Neste caso son 10 espellos. 10 espellos que moitas veces xa non son de nova colocación. Neste caso, ademais, son moitas veces reposición, pois porque por vandalismo son vostedes coñecedores de que moitas veces se rompen moitos dos espellos, non? De feito, en canto a espellos, se teñen feito 2 pedidos, este no mes de febreiro e outro agora en setembro. En total se fixeron con 25 espellos, o sea, 10 e ahora 15. Algunha das localizacións en Armuño, en Costa de Ouces, 2 en Guísamo, 3 en Santa Marta, 1 en Pisón, 2 en Cangas, na Senra, en San Cidre, en Cortiñán, en Covas, pero todavía na nave pois hai un stock de 10, tamén de 4 dun tamaño e de 7 de outro. Ben, con respecto as preguntas 7 e 8 son prácticamente non é que sean as mismas, pero están relacionadas co mismo. Factura 605 de Díaz Rozamontes Patricia, conservación do patrimonio natural costeiro do Concello. Factura 385 Díaz Rozamontes Patricia, conservación litoral e formación á ciudadanía, xestión de litoral e censo de aves de marzo, en que consisten os traballos e se encargou un censo de aves do Concello. E despois preguntan a factura 605 tamén de Patricia Díaz Rozamontes, proxecto medioambiental, compromiso co noso mar, compromiso coa diversidade, en que consisten os traballos aboados a esta persona. Vale. Pois na proposta de orzamentos para o ano 2018 indicábamos que este ano se iba a cometer un traballo medioambiental co título xa Compromiso co mar, compromiso coa diversidade. Na memoria da alcaldía xa se recollía un resumo da actividade que leo textualmente. Eran accións de preservación do noso medio mariño mediante a limpeza selectiva manual dos residuos sólidos que chegan ás nosas costas ao longo de todos os meses que non sean temporada propiamente tempada de baño, accións de control e censado de flora tanto autóctona como alóctona presente no noso litoral e censo de presentación de axuda á fauna salvaxe que transita polo mesmo. Por outra parte, accións formativas e de concienciación medioambiental para diversos colectivos do noso concello. Ben, pois para levar a cabo esta actividade se fixo un contrato con esta profesional que foi Patricia Díaz Rozamontes e polo tanto hai unha factura mensual por un contrato que en principio iba a ter a duración de 8 meses, xa que no verán non era compatible porque aí se temos contratada a limpeza de playas. Digo que ia porque estos son causas allas ao Concello. Esta persoa tuvo que deixar este traballo agora no mes de setembro. Entonces ahora en outubro, novembro, decembro non se leva a cabo, obviamente non se emite factura. Durante os meses anteriores se estivo enviando as facturas e os informes detallados. O traballo consistía principalmente, de feito esta é parte de todo o informe que se emitiu, en limpeza dos arenais, nunha recollida selectiva de lixo e escombros. A modo de exemplo, en xaneiro, por exemplo, que é o mes máis significativo, se retiraron 1055 kilos de restos, principalmente restos de aparellos de pesca, plásticos, cordas, etc. Despois, os seguintes meses xa foi menor, porque claro, xa había esa recollida anterior. Se notaba moito, claro, nos meses fortes do inverno, pois cando hai máis as mareas máis fortes e demais. Ao tempo que se fixo a limpieza deses areais, si se fixo tamén un traballo de identificación de aves e a modo de exemplo, pois en xuño se observaron unha gavita, 7 corvos viaraz, un lavanco, 25 gaivotas, unha pega rabilonga, 3 pombos torcaz, unha rula turca, 10 merlos, 10 pardais comuns e un chasco común. E non me pregunten cal é cada unha desas cousas que yo non controlo deste tipo de fauna, pero aquí se especifican todas elas e están fotografiadas cada unha desas especies. Sí. No, recollía ela directamente, de feito, a ver, polo custe das... No, ela era unha profesional que se dedicaba e logo o que fixo a maiores foi un traballo tamén de concienciación co grupo medioambiental e iso foi un día unha acción, tamén co colexio un día unha acción, pero ela o facía exclusivamente ela. De feito,
bueno, polo custe das facturas, bueno, todo o lixo que se quitou era además, a cooperación que tiña por parte nosa era a retirada despois das bolsas de lixo, que eran, pois, ao mellor 30, tranquilamente en algúns días. Xa fixera este tipo de traballos, cando veu a facer esta proposta, o fixera en concellos tamén da Costa da Morte, sobre todo. Entonces, bueno, a verdad, moi interesante, foi unha pena que non se poidera continuar agora pois co que resta hasta finales de ano. O que si ten agora pendente de presentar é o resumen de todo ano do censo de aves. A ver, non é un censo porque non están censadas nin anilladas todas as aves, pero sí a observación de todas as aves durante os diferentes meses do ano, e ese sí que é un traballo que se ten que entregar agora cando se finalice o exercicio. Bueno, xa digo, toda a información, por curiosidade, o que queira tamén observar. A información que se conseguiu, sí, se podrá dispor de toda a xente, sobre todo o sí, colexio. cando teñamos todo o colexio se estuvo practicando, divulgaremos todo isto. A ver, hai moito que, pois, a mellor en algunhas cuestións repetitivas, pero sobre todo, bueno, pois os datos finais, que é o que máis interesa, pois a verdad, bueno, me repito, son moi interesantes. Bueno, polo tanto, pois, xa digo, emitía unha factura todos os meses, vale? Despois, pregunta número 9. Factura de solución activa de servicios 21, recollida de 2 cadáveres de ovellas na base de Protección Civil, 27 de marzo, e tamén recollida dun can Rottweiler en sede de Protección Civil o 5 de abril. Ben, pois a factura 1156 de, bueno, Saservi é un nome así curto, corresponde á retirada, como se indica, de 2 cadáveres de ovellas. Despois de tentar que a Consellería do Medio Rural e a través da Cámara Agraria en Cambre se fixera cargo delas, finalmente tivo que ser o Concello, realmente somos os que estamos obligados a facelo. A Policía Local, de feito, estivera prácticamente unha semana intentando localizar a donos e demais. Está claro, foron unhas ovellas que estaban enfermas e que alguén, aínda encima, pois decidiu que as deixaba en calquer lado. Non tiñan identificación e, ademais, bueno, houbo que sacrificalas. Así o dictaminou o veterinario da Xunta nun informe que tamén, bueno, que tamén está no expediente. Pero para iso, e ao mellor aquí non se viu, tamén nos tuvemos que facer cargo da factura do veterinario para o sacrificio das ovellas. Por lo tanto, hai a factura do veterinario para sacrificar as ovellas e despois a factura desta empresa que se encarga da retirada de cadáveres de animais. Algunha vez máis se ten contado co servicio destas empresas e, de feito, lembro recientemente pois un golfiño que aparecera na praia de Gandarío. Ben, pois todas estas cousas que non se entende, pero que son competencias municipais. En canto á cuestión de ter chamado a Servigal, o servicio Servigal ten a concesión do servicio de lacería de animais domésticos no Consorcio das Mariñas, e nós temos delegado no Consorcio das Mariñas o servicio de lacería. Se refire exclusivamente a cans e gatos. Polo tema, nunca poderíamos ter feito co tema das ovellas. No caso do Rottweiler, sí se podería ter optado pola empresa Servigal, pero aquí tamén houve unha cuestión moi urxente, moi puntual. Este era un can que apareceu morto en Cortiñán, nunha zona pola mañán, en donde a escasos minutos iban a estar os nenos collendo o autobús e se retirou, se levou as instalacións que temos de Protección Civil no polígono e se chamou a esta empresa, que xa digo, foi tamén por unha cuestión de moita urxencia. En ningún dos dous casos podemos, obviamente, repercutir os gastos porque tampouco o can tiña chip. Por lo tanto, pois igual que as ovellas, pois algún mal nacido ou sí, que aña encima, pois bueno, pois debería ter pois un permiso especial e, bueno, unha licencia, vamos. O punto número 10, factura de 6.558 de Peicar Pontevedra, polos de Protección Civil, forros, etc. Bueno, preguntan vostedes 6.558 en forros e en polos e forros polares a unha media de 60 euros por prenda, que salen máis de 100. Entón, para cantos voluntarios temos un mercado roupa e se non estaban xa uniformados. Bueno, cando se solicitou o orzamento, pois o número de persoas voluntarias é de 32, pero a equipación que se
que se mercou foi para 20 voluntarios, porque nunca, obviamente, son todos os que poden acudir, en menos as urxencias. Esta proposta e a posterior factura consta de 20 polos de manga corta, 20 polos de manga larga, 20 pantalóns, 20 pares de botas, 20 cinturóns, con todo isto con seus correspondientes anagramas e serigrafías. De feito, a ver, esta é roupa moi cara, excesivamente cara, sobre todo non tanto os polos, pero si os forros polares, que son especiales e que son pois a 57 euros cada un máis IVA. Non é normalmente non hai unhas facturas de tan grosso importe en canto a equipación, e claro, se as houbo este ano, pois obviamente non se conta con caixa para o ano que ven, a non ser, bueno, pois eso, que pois algún tema de botas ou algo así. A pregunta número 11, si se concedera para o mes de setembro algunha licencia ou permiso de obras de actividade no Pazo das Margaridas. Xa sei que hemos tenido conocimiento da celebración do traballo del pasado día 1, se solicitan os correspondientes permisos. Ben, pois en setembro se solicitou permiso para a colocación dunha carpa e dende o Concello lle solicitamos a súa vez unha documentación complementaria, non foi ao final aportada, polo tanto non se concedeu ningunha licencia. Preguntan vostedes tamén por que non actuou entonces o Concello. A verdade é que sí se actuou, se fixeron comprobacións se había ou non colocación da carpa solicitada, e dende logo a carpa coas medidas que figuraban na petición de licencia non houbo ningunha colocada, porque visualmente eso se tiña que ver. O que non podemos xa asegurar ou non é se se colocou pois, a mellor un cenador ou unha pérgola que, bueno, pois que calquera podería ter colocado nunha vivenda sin autorización. Dende logo, a carpa que se tiña pensado colocar inicialmente, non. Unha cuestión de sentido común. Os veciños, previo ao pleno de septiembre, dixeronlle aquí que tuvera cuidado, que este paisano va a facer unha festa que xa estaba cobrada, incluso anunciada en diferentes foros. Vale? É un pouco irrisorio que este tipo outra vez o sábado pola mañán, máis o viernes pola tarde, estuvo metendo camións a mansalva ali con grupos electrógenos. O sábado non, estuvo ali a policía local. O sábado estuve eu ali cos veciños e meteu o grupo electrógeno ás 10:15 da mañán. Ás 11:30 ve outro camión enorme co cenadores e dichoso o que sea, pero o curioso é que ás 8 xa había follón ali. Ás 9 menos 10 estuvo a policía local ali, porque foi o último informe telefónico que me fixeron a mí, e estaba todo tranquilo. Eu que lle pido é, vostede dixo nese pleno que xa había falado co propietario. Esa é a pregunta número 13. Sabe? E dixo que xa fala con el, que é un infractor e que non vai facelo máis. E o fixo. E encima os veciños pola noite estaron solos, porque tuvo que ir á Guardia Civil, o tipo non atendeu a nada, non presentou licencia, tiña unha festa privada, supostamente, pero como estaba anunciada nunha páxina de eventos, xa non é tan privada. Entonces eu creo que xa vai sendo hora de que o Concello tome alguna medida, Mire, digo eu non sei, vostedes preguntan despois que claro, que imos a facer con este asunto, se son suficientes os eventos para que eu os considere como unha actividade económica e se exixan os requisitos legais. E en canto a eso, o que eu podo dicir é que eu non son quen para dictaminar se hai unha actividade empresarial ou económica, ou se simplemente hai un aluguer dunha parcela, que por certo non conleva unha actividade ou ningún epígrafe. Pero vostede é a alcaldesa de Bergondo, e se se rixe pola normativa acústica da Xunta de Galicia, vostede sabe que os eventos a partir das 12 da noite non se poden celebrar. Non, e iso é unha cuestión privada que obviamente pois algunha outra forza de seguridade pois tería que ter actuado. Pois a outra forza de seguridade intentou actuar e dixo que era responsable do Concello, estábamos ali varios. Está no informe do atestado da Guardia Civil. Coñezo o informe e coñezo tamén as manifestacións que se fixeron por parte de algúns veciños con cuestións referidas a manifestacións que eu fixen precisamente neste pleno quitadas completamente de contexto, co cal, nese aspecto non participei, ben o sabe. O que lle digo é que parece increíble que un tipo que fixo eventos pola súa jeta cobrando, porque ao final están todos expostos. Todo isto que vostede di que pode ser privado, cando hai un ánimo de lucro, debemos actuar. Eu lle acabo de decir que se lle requeriu documentación
e entre eles se lle requiriu precisamente ese tipo de documentación si o que se iba a plantexar ali era unha actividade empresarial, unha actividade económica ou era un evento privado. Consta no expediente que non iba a ser ningunha actividade empresarial. De todas formas, si un minte, pois sí, é sí, outra, pero por suposto, pero cuestión, vostede como- e si no pero seu por su- momento acaba no xulgado, pois pero o que acaba eu lle pido, no o que lle xulgado. pido é que tendo as probas que ten, vendo onde se licitaron estos eventos, Sí. pois me gustaría que a alcaldía tomara en conta o que está facendo este home para que a Mire, seguinte a xa non alcaldía faga. tomou tanto en conta que Que o fixo o día seguinte pode pasar fixo- os vecinos polo pleno, que fixo, alcaldesa. no, o que fixo foi precisamente consultar incluso con asesores tamén externos, precisamente para ver todo este problema que, por certo, nos xenera ao final máis de unha semana de quebraderos de cabeza desde que se presentan os papeles aquí. Ben, as preguntas de setembro son as que están presentadas, as que están contestadas. En canto ás preguntas presentadas hoxe, teñen vostedes presentadas, vale. Vale, se incorporan, por lo tanto, a acta as preguntas que se presentaron onte ás 21:06 por parte de veciños de Bergondo. Algúnha pregunta, rogo máis? Teño un rogo máis. Me parece que mañán vai a Lubre. Que? Me parece que mañán a alcaldía vai a Lubre para o tema dos presupostos participativos. Sí. Prégolle que vai 10 minutos antes. Sí. 10 minutos antes, e dé unha volta para que vexa como están os cómaros, os baches, que mete medo. Pois non se preocupe, irei en tempo dabondo para iso, e se non en calquera outro. Hasta 5 veces no ano. Non creo. Pero bueno, non creo. Botaremos un vistazo para facer ese tipo de comprobacións. Ben. Se levanta a sesión.